Ah, Maside. Muy bien, pues nada. Bueno, de hecho con la tarjeta funciona. A cidade de Ourense desta estación de autobuses, competencia da Xunta de Galicia, e deste e como representante ordinario do Estado en Galicia pido que se cumplan os compromisos da Administración Central en Galicia. Esta estación de AVE está comprometida en o ano 2016. A Xunta de Galicia cumpliu todo o que naquel convenio entre a Administración Central, Concello e Xunta se concretou. O que falta por cumplir é a execución da estación do ferrocarril do AVE de entrada en Galicia, que é o AVE de Ourense. Acaba de tomar posesión unha nova ministra no Ministerio de Transportes. Volverei a reiterarlle á ministra o mismo que lle reiterei ao ministro Ábalos nas reunións que tivemos de coordinación. Ourense tiña que ter unha estación de ferrocarril en plena execución desde fai anos. Lamentablemente estamos a finais, no segundo semestre do ano 21 e aínda non comenzou. Non esquezo os compromisos coa cidade de Ourense. Eso sí, eu don conta dos compromisos da Xunta e, por suposto, me comprometo a que os compromisos do Goberno Central tamén estén dentro da axenda do Goberno Central.